Supoño que para a maioría das persoas sería unha auténtica sorpresa. Para min, pois, máis que outra cousa, reencontrarme cun vello coñecido que eu non esperaba, Miguel Pérez, volver a entrevistar algún político. Hola, Xosé Manuel, moi bons días a ti e a túa audiencia. É un placer para min este novo reencontro contigo e ca túa audiencia, porque de alguna forma estamos a recuperar unha relación no eido da comunicación que deixamos no seu día, pero que para min sempre foi moi grata e moi reconfortante e me alegro nesta oportunidade de estar aquí contigo novamente. Non sei se é un exercicio de memoria moi así, moi forzado para ti, pero na última entrevista que tive contigo foi alá na emisora de radio deste concello. Ti daquela, cando marchaches, pensabas en que poderías volver ou daquela dixeches ata logo, Lucas? Bueno, é dicir, sempre se hei de dicir que a mí que son bastante dos refráns, nunca podes dicir desta agua non volvería a beber. A vida é un recorrido que ti vas facendo cada día e nunca sabes realmente o que te podes atopar. A vida son moitas circunstancias que te condicionan e te determinan no teu día a día. Certamente eu entendía que a miña etapa política despois de 12 anos, dos cuales 3, tuve unha enorme fortuna e o grato placer de ser representante do meu pobo a través dos veciños no posto de alcaldía, pois fume dalí cunha certa satisfacción, porque sempre me quedei cas cousas boas, sempre fun deixando de lado aquelas cousas que entendían tiñan un componente máis negativo, e como sempre pola miña natureza, son persona construtiva, positiva e optimista, entendía que eu sempre me hei de quedar cas cousas boas. Estou moi agradecido a ese tempo de 12 anos, porque especialmente nos 3 que tomo a oportunidade de ser alcalde, me dei a satisfacción de poder servir ao meu pobo da mellor forma que fun. A veces acertei, outras veces me equivoquei, pero hoxe o día me sento en paz e moi reconfortado con esa etapa da miña vida. Dallo moitas voltas á decisión de regresar e un pouco cal é o motivo fundamental deste regreso, Miguel. Certamente, inda que foi unha decisión que tomei a última hora, tardei de agardar hasta o último momento, non foi unha decisión que non tuvera atrás de si unha profunda e seria reflexión, porque é un paso importante, e máis na miña situación, despois de haber estado, despois dun período, digamos, de estar avanzado a política de 8 anos, pois este retorno para min tiña que ser canto menos meditado, pensado e reflexionado. E unha valoración da situación actual do noso concello me levou a dar este paso. Teño este sentido tamén que agradecer o esforzo que desde o Partido Galego se afixo para que eu pudera os estar aquí con vos nesta situación de representación desta candidatura. Puden conocer unha candidatura como é do Partido Galego, cuyo ideario me sento cómodo con él, a súa preocupación polo mundo rural, polo local, e nos temas importantes, eses por temas importantes que nos teñen que axudar a facer de Santa Comba un lugar con máis oportunidades, un lugar onde a xente se sinta cómodo e pode desarrollar o seu vivir de cada día, pois nese sentido sí que me sinto ben ca decisión adoptada e espero que efectivamente nos axude a todos a ir cada día pa un poquinho mellor. Interpreto, polo tanto, que a valoración da túa anterior etapa foi en términos xerais boa. Sí, sin lugar a dúbidas. Unha das reflexións que me fixen foi repasar especialmente os 3 anos no que tuve a responsabilidade de goberno. Creo que en términos xerais, en términos de xestión, me sinto moi reconfortado con ela e no aspecto de dotar o noso concello de equipamentos e de obras, creo que, bueno, aí están e nese sentido agradezco a oportunidade que me dou o pobo de poder dotar destes equipamentos importantes, como pode ser a Casa Cuartel, como pode ser o Parque de Bombeiros, o recinto ferial, por citar algúns deles que cando nos chegamos non estaban e que, sin embargo, cando nos deixamos a alcaldía, aí quedaron para o servicio e a disposición dos veciños. Miguel, que me podes comentar das xentes que van a formar contigo esta candidatura do Partido Galego Santa Comba? Bueno, en primer lugar, creo que é unha candidatura que eu lles pedí a todos eles e eu lles pido, sobre todo, compromiso e dedicación. É dicir, espero deles que me podan dar o traballo que eles son verdaderamente, porque eles son verdaderamente a alma do partido. A forza do partido son as personas que me están acompañando. Son eles os que van a recoller e a expresar a miña voz en cada un dos lugares. Son eles os que van a estar cerca dos veciños, os que me van poder acercar aos veciños. Porque o meu obxectivo non pode ser outro
que ter a oportunidade de facerlle chegar o noso mensaxe a todos eles. E ha de ser un mensaxe fundamentalmente basado en crear ilusión, en traer esperanza e levar ao noso povo un optimismo que tal vez hoxe de él carecemos. Falando do povo, como ves a actualidade e a situación de Santa Comba? Ben, eu diferenciaría claramente dous aspectos. Por un lado, o noso presente, a situación actual, donde me atopo con un pueblo que é evidente que está cada día un poquinho máis apagado, noso povo cada día que pasa, cada mes que pasa, cada ano que pasa, o, digamos, a intensidade de vida, o caudal de vida, cada vez vai a menos. E iso evidentemente denota que o noso pobo é un pobo que vai en franca decadencia. E iso é algo que temos que corregir. E que durante os últimos anos nos observamos que non hai esa mellora, ese progreso e ese avance. Por iso, no noso presente eu vexo con moita preocupación. Temos un presente certamente preocupante. De cara ao futuro, se proyectamos o noso presente ao noso futuro, é evidente que temos que traer a Santa Comba un cambio. Temos que facer un profundo cambio, porque se non somos capaces de frenar esta caída continua do que é pérdida de población, unha población cada vez máis maior, máis envexecida, todo iso nos leva a unhas dinámicas de ir perdendo fortaleza, de ir perdendo a capacidade para poder regenerarnos. Creo que todavía o noso povo é un povo que tenga capacidade suficiente para recuperarse. Creo que este é o momento, non podemos perder máis tempo e todavía creo que estamos a tempo. Miguel, cal é o objetivo electoral a priori do Partido Galego? Bueno, nos neste sentido esperamos ser capaces de ser unha forza que aspira a ter o mellor resultado posible. Neste sentido non me sería capaz de establecer un rango, pero se estamos aquí é porque aspiramos ás maiores cotas posibles. De entrada non renunciamos a nada. E neste sentido veremos como responde a ciudadanía ao noso mensaxe. Recordo que cando empecé por primeira vez no ano 2003, o único que nos levamos ao noso xente era un mensaxe de ilusión e de optimismo. Non tiñamos outra cousa que aportar. Hoxe, ademais de querer recuperar esa ilusión e optimismo, tamén aportamos un caudal de experiencia importante. Eu penso que os nosos veciños han de saber apreciar todo o traballo que fixemos especialmente neses 3 anos que tivemos a oportunidade de xestionar o noso concello. E a partir de aí, tal vez, seamos capaces de alcanzar esa confianza que necesitamos para poder levar a Santa Comba as maiores cotas de progreso e prosperidade. Non me vou a pôr un límite no que considero vai ser o noso resultado. Creo que temos dereito a aspirar a todo. Ti xa levas varias campañas, digo, nos momentos previos hai sensacións, ou isto non vale, ou que unha cousa é o que un pode pensar, outra cousa é o que se reflexe no voto. Ou hai realmente sensacións que digo, ui, eu tiña ese pálpito de que ia ser así. Bueno, eu as sensacións que teño, o pálpito que teño por estas pouquiñas horas que han transcurrido desde que saliu a Cadeuso a conocer esta nosa candidatura, bueno, estou notando unhas sensacións para min positivas, é dicir, que as persoas que se senten máis ou menos cercanas a ti son as primeiras que a ti aún se dirixen, e entón, en ese sentido, me anima e reconforta esas palabras de ánimo que, se tiñas dúbidas, que sempre estés nun primer momento, pois, a partir desas palabras, desas afectos, pois fan que vayas ganando confianza, que vayas dicindo, bueno, pois, ao mellor, deches o paso que deches, e o mellor era un paso que moita xente estaba esperando. Iso é algo que só co tempo dirá. Sin lugar a dúdas, temos agora, cando fagamos a presentación da nosa candidatura, pois, bueno, iso pode ser xa un primer baremo de un poquinho de onde estamos e de onde partimos. Se mañán, ou mañán non, dentro do tempo previsto, ti accedes a alcaldía ou o goberno, para ti, agora mesmo, cales pensas que deberían ser as prioridades principais para Santa Comba? Ben, eu, Santa Comba ten, por un lado, pequenos problemas, que son os problemas de carácter cotidiano que están presentes na inmensa maioria dos municipios, pero logo Santa Comba ten un gran problema, que levamos na materia de equipamentos, en materia de infraestructuras, levamos un retraso moi importante.
Santa Comba, os feitos así non lo din, a realidade non lo di, quedou olvidada, quedou apartada dos inversións, sobre todo na red viaria. Para min, sin lugar a dúdas, hai un objetivo que é capital e é fundamental e é irrenunciable, como é a carretera Porto Mouro-Santa Comba. Esa é unha carretera que nos ten que alimentar, que nos ten que dar a vida. Sin esa infraestructura, sin ese equipamento, será moi difícil, na miña opinión, ser capaz de aumentar, de que Santa Comba crezca, de que Santa Comba progrese. Un pueblo é rico si ten xente. Si non ten xente, ese pueblo non é rico. E a xente, para ir dun lado ao outro, necesita unhas boas vías de comunicación. Unha carretera con un desplazamento cómodo e seguro. Por iso, cando eu, na miña última etapa, de cando estuve de alcalde, para min iso sempre foi un objetivo. E, de feito, demos pasos importantes para a consecución dese objetivo. A razóns porque logo, nun determinado momento, ese objetivo, ese camiño que se había iniciado conosco, non se seguiu, escapan a miña comprensión, ao meu conocemento. Sin lugar a dúbidas, se o pobo de Santa Comba desa confianza, esa será unha das primeiras objetivos que, para min, teñen carácter de renunciable. Porque a partir de aí podemos construir un novo futuro para o noso pobo e podremos ter a oportunidade de levar Santa Comba a un número de población que tuvemos un día e que perdemos, os 12.000 habitantes. É posible e é realista plantearnos este tipo de objetivos. Por tanto, para ti, iso sería unha cuestión prioritaria, recuperar poboación. Fundamentalmente, como che dicía, son un pobo rico si ten xente. Eu non mido a riqueza porque si tes maiores ou peores as aceras, mellores ou peores blancos, mellores ou peores similares. Un pueblo é a xente. Un pueblo con xente sempre será un pueblo rico. Sin xente non hai vida. A xente é a vida. Para recuperar población, temos necesariamente que ter unha boa comunicación. Donde? Ca urbe que nos pode alimentar de poboación. Neste caso, Santiago. Na miña consideración, nun radio, se collemos Santiago como referente, nun radio de 30 km, todos os núcleos urbanos, todos os concellos de cabecilla de comarca, todos creceron e progresaron nos últimos 10-15 anos. Todos menos un, Santa Comba. E en todos eles hai un común denominador. Todos eles se viron favorecidos pola mellora, polo investimento, da mellora da súa comunicación desde ese lugar hasta o centro de Santiago de Compostela. Todas menos un, Santa Comba. Sin lugar a dúbidas, para min é un objetivo irrenunciable. Miguel, de que xa tocamos yo, bueno, a situación política de Santa Comba, a situación a actualidade, como viche esta legislatura, así como cidadán, o que saía nos medios, que saía dos plenos, que saía das, bueno, as noticias, como viche este un pouco esta legislatura? Mira, certamente, como xa creo que te cometí un momentinho anterior, xa Manuel, estes últimos 8 anos, seguín na, máis ben, non moi de cerca. E o que iba conocendo era fundamentalmente a través dos medios de comunicación, a prensa escrita maiormente. Co cual, non fago caso que Santa Comba destacase precisamente por sair nos medios. É dicir, eu creo que nese sentido Santa Comba estuvo moi ausente. Creo que unha vez máis ha habido importantes movimentos políticos dentro do que o goberno municipal, lamentablemente, desde xa fai moitísimo tempo, desde o ano 2003 hasta aquí, Santa Comba se convirtiu sempre a... non se conseguiu nunca algo fundamental, que é dotar de estabilidade política ao goberno municipal. Por razóns as que sexan, non sei se por cuestións de personalismo, non sei se por cuestións de falta de entendimento, de falta de sinorixidade entre os componentes da corporación, pero o certo é que non ha habido legislatura, me atrevo a dicir, nos últimos 12 anos, donde non houbera movimentos nas alcaldías. Iso pon de manifesto unha pérdida importante de valores, incluso de democrático, de xestión democrática. Non é posible construir un pueblo, ou aspirar a construir un pueblo, se non tens estabilidade política. Non podemos estar cada 2 anos cambiando de alcalde. Porque o goberno da alcaldía de Santa Comba é, como na imensa maioría dos municipios, un goberno de carácter presidencialista. O alcalde decide, fai e desfai. Por iso, a figura do alcalde debe ter unha certa estabilidade, un mínimo de estabilidade. E de iso debemos intentar dotar a Santa Comba.
A día de hoxe, salvo sorpresas, a parte do Partido Galego presentaránse outras 4 opcións políticas. Unha pregunta que fago eu, supoño que se farán moitas persoas que nos estén vendo e escoitando, que estades abertos a dialogar e a pactar con todas e cada unha das 4 forzas políticas, como así con outras non? Un pouco cal é o punto de inicio? Bueno, certamente, esta é a pregunta que é recorrente, verdad? Xa, non pode ser. Pero non neste sentido, bueno, a diferencia de todas as miñas etapas anteriores, eu neste momento estou dentro dunha organización que é un partido político, co cual todo o que é a política, digamos, de pactos a levar a cabo, pois se tratará desde o ámbito do propio partido. Si ben é certo que me han transmitido que tenemos un certo grado de autonomía, pero bueno, verdadeiramente será algo que debemos de ser entre todos. Pero como xe dixo José Manuel, eu neste sentido non podo ser máis que ambicioso. E non sei o que vai a pasar. E volvo a miña experiencia do ano 2003. Éramos ali un grupo de pequenos amigos, amiguetes, sin nada de nada, e sacamos 3 concelleiros nunhas circunstancias extraordinarias. Porque se de non acontecer o conto aquel dos chinos, que foi eso, que foi un conto, non sabíamos onde íbamos a poder chegar. Eu daquela era unha persona desconocidísima. Non me conocía naide, porque eu a mellor parte da miña vida había estado fora. Con todo, fomos capaces de cazar un resultado maravilloso, extraordinario. Eu ahora mismo non me poño límites. En o noso partido dicen que temos que ser ambiciosos. Ao mellor, somos capaces de entusiasmar, de ilusionar ao noso povo, que é o que necesita. Santa Comba ten que salir deste clima, desta atmósfera de pesimismo, de casi hasta incluso a veces de resignación. Temos que ser capaces de cambiar este clima e podemos facelo. Como? Pois con un mensaxe, con un discurso que sea capaz de ilusionar. Temos que ser capaces de traer esperanza ao noso xente. E creo que iso sí está ao noso alcance. Eu só lle pido aos veciños que me den a oportunidade de poder falarlles. Que se acerquen ali onde nos vayamos. Que nos escoiten. Só lle pido eso. Que nos den esa pequena oportunidade. Non van perder nada e podemos ganar todos moito. Se así fose, estou convencido que vamos ter un magnífico resultado. Por tanto, habrá que esperar a que dictaminen os veciños, non? E que repartan as pezas para saber como quedará todo isto, non? Claro que efectivamente, é que eu, por si agora facer cábalas de si vamos ir hacia, si vas a acordar aquí con estes ou cos outros, eu creo que carece de sentido. É máis, te estás acondicionando e limitando. Por que? Sin necesidade, en absoluto. Creo que hai un refrán que creo que ven a dicir, non podemos vender a pel do oso antes de cazala. E sería un poquinho isto. Mira, primeiro vamos a ver onde estamos cada quen, porque non é menos certo que o ciudadano, a través do seu voto, pois nos vai a por a cada un no noso sitio. A partir de aquí, vamos ver as posibilidades que se dá, unha vez que os resultados estén aí xa determinados e decididos, e en función deso, o que seremos buscar é sempre o mellor para o noso povo. Sin lugar a dúbidas. Iso é de ser o referente. Eu neste sentido entendo que Santa Comba necesita en cada momento, como calquer outra en calquer tipo de actividade, o que condiciona as cousas é o momento. É dicir, Santa Comba pode ou se necesitar un alcalde de unhas determinadas características pola súa circunstancia e situación. Eu, nese sentido, teño claro que é o que necesita Santa Comba. E, de feito, é o que espero expresar, por exemplo, o día da nosa presentación. Se eu efectivamente estou aquí, é porque considero que Santa Comba ten un problema. Temos un problema. Esa é a noticia mala. A noticia boa, porque considero que podemos resolver o problema. E o que é máis importante? Creo que ahora vai haber unha candidatura e un candidato ca capacidade para contribuir a resolver o problema. Porque eu non duda da boa disposición de todo o mundo para facer o que é levar a Alcaldía de Santa Comba do mellor modo posible. Voluntad teñen a todo o mundo, pero en determinadas ocasións para ter éxito vai falta. Ter voluntad, ter capacidade para poder facer as cousas e o que é máis importante, ter o saber facer as cousas. Podes querer, podes poder, pero, sin embargo, estás limitado pola tua formación, pola tua preparación, pola tua capacidades. Este momento de Santa Comba precisa urse unha persona con capacidade, competencia e con experiencia.
y creo que eso é algo que hoxe mesmo se ofrece ao noso partido e á nosa candidatura. Non sei se é xusto, Miguel, elevar a unha entrevista pois rumores, non? Pero eu creo que a veces pois as palabras poden clarificar moito. Vostede me está dicindo que o Partido Galego non é unha muleta do PP de ningún outro partido, non? Nunca me transmitiron isto, todo o contrario. Un dos motivos que me levou a dar este paso con este partido, que o Partido Galego, era un poquinho donde estamos nós, donde está o partido políticamente. A mí se me reconoceron, se me indicaron como un partido de centro, vexo moderación, vexo que eles o que teñen é a inquietude de que Santa Comba necesita un cambio, non podemos seguir de ninguna maneira, porque para seguir da mesma maneira pois xa non sería necesario o noso concurso, e neste sentido queremos ser un partido que podemos tranquilamente dialogar nun lado e no outro. Nós o que buscamos é servir o mellor posible aos intereses de Santa Comba e as súas necesidades. Santa Comba se ten necesidades prioritarias, urxente, e necesitamos dotar a Santa Comba dun equipo, pero sobre todo dunha persona frente a ese equipo, dun alcalde con capacidade para facer frente aos retos e as dificultades que ten Santa Comba. Santa Comba nas próximas eleccións se xoga ser ou non ser. Se xoga, na miña opinión, vivir ou perecer. Son, sin lugar a dúdas, estas eleccións non son unhas eleccións máis. Son as eleccións de verdad. As que van definir o noso presente, pero tamén o noso futuro. Evidentemente, pois, o interese será, debe ser o que marque todo, pero sabes ti, Miguel, que noutros foros pois pesa moito a ideoloxía. Aquí o que se falará en posibles conversas, se sacase ao foro ou ao momento, deberase falar de Santa Comba e das prioridades. Eu supoño que vos teredes unhas propostas claras que serán pois innegociables, non, para o futuro de Santa Comba. Sí, sin lugar a dúbidas. Nos, todo pasa, evidentemente, primeiro ten que haber un cambio, unha transformación radical na situación actual. É dicir, hai unha máxima que obedece á lógica racional. Se facemos as mesmas cousas do mesmo modo, o resultado non varía, vai ser o mesmo. Iso é unha máxima para nós. Nós temos que observar que os nosos pasos teñen que conducir a un cambio radical na situación actual. Iso é para nós innegociable. E a partir dai, para nosa premisa neste momento é que Santa Comba teñen que ter unha persona ao seu frente liderando e encabezando este pobo ca capacidade de afrontar e resolver os problemas reales que ten Santa Comba, os de verdad, os de verdad, os de traer os medios necesarios para Santa Comba que se precisan para poder, como digo, levar a Santa Comba a recuperar población. Santa Comba, 12.000 habitantes. Eu digo e quero transmitir a miña plena confianza que iso é posible. Eu teño ao día de hoxe un plan perfectamente detallado dos pasos a seguir para conseguir este objetivo, que para moitos será irrealizable. Para min é realista porque conozco sobradamente das capacidades, das posibilidades deste pobo. Cando teña no acto de presentación que vamos ter, aproveito, José Manuel, para invitar a todo o mundo. Lle garantizo a todos os asistentes que o acto non nos vai deixar indiferente. Estou seguro e convencido que lles vai axudar a acertar, porque esta vez non nos podemos equivocar, temos que acertar. Miguel, moitas gracias por esta entrevista. Eu teño tamén que ser xusto e agradecerche, porque desde fai un lote de anos, en circunstancias ao mellor non tan sosegadas como neste momento, ti falabas antes dun famoso caso que foi precisamente onde eu cubrí a miña primeira campaña aquí neste concello, sempre pois tiven, para falar de cousas boas e non cousas tan boas, a túa disposición, sempre tuve a túa amabilidade, por tanto, aproveito este foro para darche as gracias. Moitas gracias a ti, José Manuel, por esta oportunidade de poder, a través do teu canal, dirixirme a nosa veciñanza, e espero que isto sea o comezo dunha senda que nos haia a conducir a todos a facer de Santa Comba un lugar mellor para todos e para todas. Miguel Pérez Fernández, candidato ao Partido Galego, moitas gracias. A vos, José Manuel, gracias a vos.